Vilagarcía camiña cara un modelo de cidade máis accesible e humanizado. Coas obras de peonalización da Praza de Galicia a piques de ser adxudicadas, o Concello presentou esta mañá a intervención na Praza da Independencia. Rehabilitamos unha plaza degradada. Estamos convencidos que isto vai a dinamizar o comercio existente nesa zona, vai a facer algo máis, un entorno moito máis agradable e ademais resolvemos, como os decía, un problema de seguridade viaria. Unha parte da actuación dirixirase a peonalizar dúas das tres rúas que rodean a praza. Nesta zona empregaránse dous tipos de formigón, material duradeiro e que precisa pouco mantemento. Estas franxas o que se vai facer é humanizalas, diferenciar dúas zonas, unha máis próxima aos edificios e outra máis próxima á plaza, e diferenciarase non polo material, senón pola forma de utilización do mesmo. Na franxa central, como sempre, colocaremos unha franxa verde e uns bancos para que a xente poida sentarse e poida estar tranquilo disfrutando do espacio. A praza en si non experimentará grandes cambios. O máis importante será a eliminación do vaso da fonte, facéndoa máis accesible. A intención é reutilizar a peza noutra zona deste espazo. Cando isto se faga, non temos xa que saltar, digamos, o vaso para poder accionar, senón que simplemente teremos que acercarnos a ese monumento e poder accionar a fonte para coller a auga que queiramos. Eso, en vez de ser un vaso, será un espacio rebaixado na praza. A substitución de todas as redes de abastecemento, saneamento e telecomunicación e a creación de superficies de captación de auga para reducir posibles asolagamentos son outros puntos da intervención, que conta cun orzamento de 420.000 euros financiados cos fondos europeos do Plan Vilagarcía Avanza.